O seguinte Premio da Cultura Galega que imos entregar é na modalidade da lingua. O recoñecido é Xosé González Martínez, un dinamizador cultural e da lingua galega no sentido máis amplo da palabra. Foi o creador do primeiro servizo de normalización lingüística de Galicia, no Concello de Redondela, desde o que traballou coa Sala do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, varios procesos que ao final derivarían na primeira sentenza en lingua galega que foi no ano 1985. Xosé González Martínez creou así mesmo un amplo colectivo denominado Galeguizar Galicia, que engloba a distintas entidades que traballan polo uso da lingua galega en distintos ámbitos da vida social, cultural, económica e administrativa. Entrega o Premio da Cultura Galega 2020 na modalidade de lingua Celestino García Braña, vicepresidente da Real Academia Galega de Belas Artes, e recolle o premio Xosé González Martínez. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Presidente do Parlamento de Galicia, señor Conselleiro de Cultura, señor Rector da Universidade da Coruña, autoridades, amigas e amigos. Quero comezar esta breve intervención agradecendo ao xurado o acordo de distinguirme con esta honra que acepto con moitísimo gusto. Iniciei-me moi novo nas andainas políticas e culturais, sempre cunha única finalidade, mover os marcos que coutaban o país e a nosa cultura. Protexer unha lingua require unha ampla visión, do contrario sería válida aquela alegórica expresión de Castelao que dicía: a verse con tanto protexer o arboriño rodeando de estacas, morre o arboriño e prenden as estacas. Ampliar o uso do galego en espazos distintos dos habituais era unha necesidade inaprazable. Esa tarefa considero que é responsabilidade de todos, sen excepcións. Ao longo destes anos, tiven a gran sorte de rodearme de persoas de moitos e variados sectores profesionais que afortalaron e apoiaron as miñas propostas, vivindo comigo a ilusión de abrirlle á lingua novos espazos de uso. Non foi doado normalizar a lingua galega nas administracións públicas nos primeiros anos da década dos 80, logo de constituírse a Xunta de Galicia e primeiro a preautonomía, nin traducir os códigos penal e civil naqueles primeiros tempos nos que a nosa tradición xurídica quedaba ben lonxe. E tampouco foi doado promover e conxugar a defensa dos dereitos lingüísticos dos cidadáns con medidas de fomento do uso da lingua nos corpos e forzas de seguridade de Galicia. Eso sí que foi unha novidade. Ou iniciar un proceso de galeguización na xustiza, no notariado, na avogacía, coa creación da Irmandade Xurídica Galega que aglutina a máis de 300 profesionais, homes e mulleres na xudicatura, no notariado ou nas actividades profesionais da avogacía. Tampouco foi doado iniciar un proceso de galeguización do sector económico e empresarial, promovendo encontros con empresarios galegos para que a lingua galega chegase a espazos que nunca tivo. Deso da fe o señor Presidente da Xunta que participou nalgúns deses encontros. Houberlle facer a sociedade que na súa condición de consumidores deben optar por produtos do país a ser posible etiquetados no noso idioma. Hoxe son máis de 250 as marcas que a lingua galega campa nas súas etiquetas.
Tampouco foi doado galeguizar as festas, nin promover campañas de galeguización no contorno das derradeiras vontades, algo que algúns decían de nós que tiñamos gusto pola necrofilia, como se morrer fose unha opción que pode elixir calquera. Por iso aproveito para agradecerlles a todos e a cada un dos meus compañeiros e compañeiras das distintas asociacións e irmandades que conforman o colectivo Galeguizar Galicia o traballo e as ilusións compartidas ao longo destes anos, sen estridencias, sen conflitos, cun espírito positivo tanto nas propostas como nos resultados. A vista está a nosa colaboración institucional, nomeadamente ca Secretaría Xeral de Política Lingüística e, en particular, co seu titular, Valentín García. Eu, como animador, e os meus compañeiros e compañeiras, desenvolvemos un labor constante, arreo, de desconfinamento, palabra que agora se utiliza moito, de desconfinamento da lingua galega dos ámbitos literarios e educativos, na que se atopa coutada desde hai demasiado tempo xa. Porque de xustiza recoñecelo, quero ter un agradecemento moi especial para a miña compañeira, Carmen Pérez Vaquero, que ten moito que ver nesta honra que se me concede, compañeira imprescindible no desenvolvemento das nosas actividades. E remato con Fernando Pessoa, cando dixo que tudo vale a pena se a alma non é pequena. Temos futuro, moitas grazas, saúde e que cante o merlo.